European Fail marcha para Bruxelas. O combinado que derrotou na final o Boqueixón por 20-7. Os belgas, cunha manchea de fillos de irlandeses, foron superiores na segunda metade. Ningún equipo galego chegou a unha final deste torneo e para nós é aínda que fora unha pérdida, é un tremendo logro tanto como para o gaélico galego como para nós como equipo, a verdade. Boqueixón acabou a primeira parte con empate a 7, pero os belgas rendibilizaron o seu físico. Os grandes teñen un pouco máis de ventaxa porque teñen máis forza e para o fútbol gaélico tamén hai que ter un pouco de corpo e para agarrar a camán, tirar e co pé. Se perdemos aí la bola. O importante é que o proxecto das gaélico escolas segue medrando. Temos diferentes programas adaptados aos coles, nos que intentamos sobre todo promocionar o fútbol gaélico entre a mocidade. Galicia estivo representada por Turonia, Xelmírez, Esquíos e Queltoi, que caeu na semifinal ante o Boqueixón. E no tenis había unha enorme expectación no Mutua Madrid Open para ver o partido de Rafa Nadal, que segue arrastrando problemas físicos.